Aínda non chegou o 2026 e os partidos xa teñen un ollo posto nas eleccións do 2027. Vémolo no xornal semanal. Moi boas tardes, señoras e señores. Último xornal semanal antes do día de Nadal. Facémolo analizando o que está pasando no aspecto político, porque os partidos xa están pensando nas eleccións 2027. Sobre todo a oposición, que xa busca o mínimo erro do goberno para criticalo. A principios desta semana, o voceiro dos socialistas, Luís López Bueno, vaticinaba que non se ia cumprir o prazo de 2 semanas aproximadas que dera o goberno para reabrir a farola. Finalmente reabriuse este venres á tarde. As obras pararonse ata o 12 de xaneiro, recuperouse a situación previa ao inicio dos traballos, coas excepcións de que está prohibido circular polo primeiro tramo de Don Nicolás e co acceso aos garaxes de Marqués de la Vega de Armijo farase en sentido contrario ao habitual. Ademais, o voceiro socialista pediu que se compense económicamente os comercios da zona afectada polas obras, pois, comentan, estarían a sufrir importantes perdas económicas. Esta mesma semana, o Concello anunciou que se vai crear unha illa de reciclaxe en cada parroquia. Nela vai haber contedores de todo tipo e vai estar situada nalgún punto de referencia de cada parroquia. Unha frase do alcalde, Gonzalo Louzao, levou a que varias persoas se confundiran e que pensasen que se ian retirar os contedores de toda a parroquia para reunilos nun mesmo punto. A realidade é que se va a manter todos onde están. Pero por se ainda lles quedan dúbidas de que a oposición xa se está preparando para as eleccións de 2027, fíxense nesta frase de Luís López Bueno no Politicando desta semana. Un coche bateu contra outro estacionado no aparcadoiro do centro de saúde. Rouban parte da decoración de Nadal do centro de saúde. A Estrada estreou o protocolo. Celebrouse unha reunión para coñecer os intereses dos empresarios pola ampliación do polígono de Tuedo. Apareceu unha muralla castrexa no Castro de Barbude. A ACOE asegura que se están superando as cifras de venda do ano pasado. O BNG vai sacar este venres unha campaña de promoción do comercio local á rúa. E este venres clausurouse o ano cultural Avelina Valladares. Fíxose unha ofrenda floral na súa escultura e anunciouse que ali colocarase unha placa conmemorativa. Ademais, anunciouse que o 2026 será o ano cultural Virxinia Pereira. Si este ano 2025 vivimos con especial fervor en toda Galicia dedicado pois ao 75 aniversario do pasamento de Castelao. Decíamos que non queríamos ensombrecer a figura de Avelina Valladares con Castelao porque adicamos a última parte deste ano 2025 a Castelao coa inauguración da exposición sobre Castelao da Fundación Penzol, colaborada con a editorial Galaxia, que se poderá disfrutar nestes últimos días do 2025. Na Estrada, o 2026 vai a ser unha continuidade dese universo Castelao. As tres negreiras xuntáronse na Estrada. As cartas aos Reis Magos teñen as súas majestades de Oriente montadas en un carro. E rematamos este xornal semanal coas imaxes da foliada que acolleu este venres o pabillón Coto Ferreiro e no que se xuntaron os IES Avelina Valladares e Manuel García Barros. Que teñan unhas felices festas e vémonos a semana que ven.